Benvidos a Teleludi. Comezamos. O pasado venres o alumnado de sexto saiu polo barrio de Canido para coñecer de preto as meniñas. Este movimento iniciado por Eduardo Hermina, que foi o noso guía, ven atraendo a cada ano a máis artistas que plasman a súa actividade en forma de menina sobre paredes de edificios abandonados en situación ruinosa. Bueno, es un caso que digo como homenaje también un poco a la propia historia del barrio. Y lo que hizo para identificarlo con las meninas es su obra, estar en ningún sitio que no esté controlado por su galería. Entonces lo que hicieron, dejaron la obra sin firmar para que no se sepa que son de ellos, ¿sabes? Para evitar reproducciones. Esta mañá de martes visitou o Museo da Sociedade Galega de Historia Natural. Seguiremos con bo tempo toda a semana. O mércores, Galicia continúa coas altas presións. Aínda que o vento do Atlántico traerá aire húmido e neves. Xoves e o venres, máis do mesmo. Temperaturas en cambio, días negros. E pois, un outono primaveral, co que comezou parece non acabar. Sin embargo, as horas de luz xa non son as mesmas e a tardiña, a falta do sol, xa empeza a deixar potente o fresco da estación que estamos. Isto é todo por esta semana. Vémonos aquí en Teleludi con máis vida.